A ver. E remato a anécdota. Aquel chofer galego percorreu Estados Unidos con Einstein e quixeron facer unha broma e un día Einstein presentou o seu chofer nunha conferencia pa que falase. E o chofer, como era galego, dixo á xente: mire, eu isto que vou explicar é tan fácil que vai volo contar o meu chofer. <laughs> E era Einstein, claro. Os galegos temos moitas maneiras de ser felices e agora, esta semana, pois temos o Entroido, carai. Hai xente de Ourense aquí? Pois, vaya a Ourense, jefe, vaya a Laza, vaya a Verín, vaya a Xinzo, vaya onde que, vaya. Son do Xinzo, eh! Son do Xinzo. Pero, ide, se non sodes de Ourense, ides ao Entroido de Ourense, ide avisados e avisadas. Eles pásano ben e nós levamos. Isto é así. Ide a Laza, como fun eu, un luns, me cachi la mar, o luns que eu non sabía que era o día da farrapada. E cheguei alí con Xurxo Souto a Laza un luns, vestidito bien, deixamos o coche aparcado, chegamos ao centro de Laza, non é difícil, quero dicir, Laza pon centro urbán, pero en fin, fáltalle ter o Eroski, non? Polo resto xa o resto está, que e tal, e chegas alí e ti non ves moito ambiente, de repente veñen cara a ti uns guichos con pinta de ir sulfatar. Eu non sabía que alí disfrazarse é poñer pinta de ir sulfatar. Con sulfatadoras, cubos, non sei que e de repente veñen cara a nós, imaginade que vós somos nós, non? E veñen cara a nós, e eu díxenlle a Xurxo, sulfatar en febreiro, vin. E díxome, eu son de Coruña, dixo, eu de Vilagarcía, de eso non sabemos. Ben sabedes que para beber viño apúntase calquera, o carallo é para dar sulfato, non. Pero de repente é así. E vexo que veñen cara a nós, nós, buenos días, pousan os cubos, empezan a sacar uns farrapos, e bimba, bim, e nós dicindo que ben conservado, que etnográfico, verdad? Pero estaba húmido e dixemos, pero isto que leva? E dixeron, mexo e merda. Mexo e merda, a farrapada. E nós dicindo, pero merda vosa, non, non, de Galiña toda, entendes? Disfrutade do entroido da provincia de Ourense, dos peliqueiros, dos peliqueiriños. Os peliqueiros non teñen problema, van de bar en bar, os peliqueiriños sí. E se non, xefe, veña á illa de Arousa. Alí a felicidade está por todas partes. Alí somos 5.000, como un grupo de Facebook, entende? Tal cual, sabes? Somos como eses grupos que hai de señoras que probaron todos os productos de saber vivir e ahora son inmortales, non? Ou ese outro grupo que di yo también quiero que Ortega Cano conduzca el papamóvil, ¿no? É o que hai. Tamén hai un que dice yo, es máis difícil salir del Ikea que de las drogas, aviso, eh. Tamén hai un que di que o caldo de repolo non é caldo, eh. O caso, que veña alí, xa verá a alegría que hai. Pero se ven con coche, atención. Na illa de Arousa hai sinais de tráfico. As direccións prohibidas son orientativas, eh? Que poña a dirección prohibida non quer dicir que non poidas pasar. Podes pasar a modo ou a toda hostia, tamén vale. No centro do pueblo, onde poñía zona urbana, xa pon zona nirvana. Había alí unha pintada de un que casou que lle dicían: José, tus amigas de Boiro no te olvidan. <laughs> Non invento nada. É a verdade. Alí as festas son tremendas, o día do Carmen, bueno, as festas do Carmen. O ano pasado apareceu por alí unha escritora que coñeceredes, Belén Esteban. Non sei se leería do libro, pero é o máis vendido que hai en España, así vai o país. Chegou alí pa mariscar, foi recibida por 250 mariscadoras, que na viron. Chegou rodeada de cámaras, de productores, de maquilladores, de catro que puxo a Diputación. E na viron, e non saudou. E na illa de Arousa o saúdo é obrigatorio. Por saúdo enténdese que, como está, mono do carallo? Eso alí eu saúdo. E ela non dixo nada, e as mariscadoras dixeron: "Ai, non saúdas, pois nós tampouco". E puxéronse a traballar dándolle o cu a Belén Esteban. Nunca tal viran en Telecinco. O tipo de Telecinco desconcertado dijo: "Oye, por favor, esto, las marineras". Palabra, eh? Tiñades que ver 250 cabezas dicindo: "Ai, marinera vas ser tú, me parece a mí, eh? Marinera, pescadora". Aí dixo un cámara: "Nos van a atracar con las hachas". E dixo un da Diputación: "Non, son sachos, son sachos, son azadas". O de Telecinco dixo: "Si hicierais el favor de daros a vuelta, así os veían en vuestra casa". E dixo un: "Ai, dar la vuelta vosotros, que es la misma distancia, eh?" E aínda engadiu: "Ai, no, que por allí vos cubre". <laughs> Finalmente, unha muller brava destas compadeceuse de Belén Esteban e foi onda ela e faloulle como falan alí, díxolle: "Ai, que delgada estás. Estás moi delgada, eh? Das peniña, eh? Non andarás na droga, non? Non andes na droga, filliña, no. Sácate de diante, ai. Onde vas? Ti habías quedar un mes aquí, volvías nova, bueno. Aquí outra cousa non, pero comida arre caralla, eh? E vouche dicir unha cousa, o nariz non se quedou ben, eh? Gastaches cartos pa nada, eh? E Belén Esteban desconcertada e outra dicía: "Queda aquí un mes, muller, queres kibis? Gústanche os kibis? Teño kibis na casa que xa non sei que facer con tanto kibi, mira, eh? Iso bota, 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 tu ves, eso non para, eso veu de Alemania, pero. Eu xa non sei que máis facer, xa fago mermelada de kibi, xa fago kibis con ameixas, oiche. Ti bota la cebola ben picadita, ben picadita, ben, ti a cebola non lle chores. E caquis? Gústanche os caquis? Queres levar mitad de kibis, mitad de caquis? E finalmente Belén Esteban dixo: "Ai, unha almeja". E dixo ela: "Muller, non vai ser kibis, entendes? Vende pola Arousa, seredes máis felices. Veña pola Arousa, compañía."